Non se trata dun problema puntual, senón que a escaseza de médicos no Centro de Saúde de Ribeira mantense dende hai meses e mesmo se agravou tras a última OPE convocada polos Sergas, na que non se cubriron as dúas prazas ofertadas e propiciou o traslado de 2 facultativos a outros destinos. Hai actualmente 2 cupos que non teñen médico, que son en torno a 3.000 pacientes, non teñen ni siquiera médico asignado. Hai 3 médicos máis que teñen unha baixa prolongada que non sabemos cando vai haber incorporación ao servicio, si é que hai, e actualmente, ademais, por permisos varios, están 3 nos centros periféricos que non están no día de hoxe, hai un único médico nos centros periféricos atendendo á población dos 3, o sea, de Aguiño, Corrubedo e Palmeira. Creo que mandaron a Aguiño alguén durante unhas horas para cubrir un mínimo imprescindible. E o problema xa non é solo o como estamos e que non sea unha situación aguda de hoxe, o sea, o problema é que esta é a situación basal que temos, estamos 5 médicos de mañán e 2 de tarde, en un centro onde debería de haber 18 profesionais. Lonxe de ter visos de mellorar a previsión a menos dun ano e de 6 xubilacións, sen garantía de que se volvan cubrir esas prazas como veo acontecendo nos últimos meses. O problema trasládase tamén á atención en urxencias, con tan só un médico na quenda de noite. Non temos cobertura de noite dobrada en urxencias. Temos un facultativo de tarde mal dobrado, é dicir, cubrimos cando cubrimos, e polas noites só hai un facultativo. Eu penso que unha poboación de 50.000 habitantes non pode estar só cuberta por un facultativo de urxencias. Esta saturación na atención primaria, con esperas de ata 15 días, repercute tamén nas listas de agarda para ter consulta cun especialista. Saturación das listas de espera, saturación primeiro das listas de primaria e despois derivación ás listas de espera da secundaria ou da atención especializada, a pescadilla que morde a cola, non? Pasando as listas de espera, pois de ser un xeito razonable de poder pedir de un día para outro, pois agora para o médico de cabecera tes que pedir para 10 días ou 12 días ou 15, e non se sabe. Isto non ten visos de mellorar a corto plazo. A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza trasladará reclamacións individuais á xerencia da área sanitaria para poñer en evidencia a saturación do Centro de Saúde de Ribeira que está ao borde do colapso.